Voy, pasa el tiempo y lo cuento, lo invento, lo tiento, lo intento, lo entiendo. Se van con el viento, un ciento de cuentos, lo llevo hasta dentro, lo siento, lo invento. El mundo está atento, curado de espanto, con piel de cemento, nos falta cimiento. Yo tengo mi acento y tengo sustento, lo siento, lo soy, no padezco y crezco y vivo para opinar. No puedes imaginar si se te da por gritar, te dan a hacerte callar. Yo quiero ser de acero, puedo si quiero hacerlo así, que mi voz no se quede en mí, puedo evitar escapar de aquí. Siempre es más fácil pasar, quitarlo todo, estar cómodo y callar, no esforzarse en pensar, arriesgarse a mover, limitarse a perder, preguntarse el por qué, que te puedan joder. No entiendo, está mal visto decir todo lo que creas, está bien visto no tener lío. Imos falar da convivencia na escola. Nós opinamos que para mellorar a convivencia na escola deberían de crear clases para os alumnos conflictivos, que onde se enseña o bo comportamento e a actitude na clase, tamén aumentar as actividades lúdicas, como as charlas sobre malos hábitos como as drogas, charlas tamén sobre a empatía e saber como se sinten os demais. Para evitar a delincuencia en Carballo, poderíase aumentar o número de gardas civís e policías nacionales, habilitar unha sede da Policía Nacional e así reducir o número de tráfico de influencias e de agora continuará a miña compañera. Tamén se debería habilitar unha sección especializada en roubos para evitar estes tipos de delitos. Tamén debería haber un grupo externo ao corpo de policía que exerceran como mediadores entre os grupos de xente máis conflictivos e a policía. E pensamos que hai que controlar máis a policía local porque non actúa en igualdade con todos os cidadáns. Son axudas ás pequenas empresas para aumentar o seu persoal e ter un traballo digno, e aumentar o finiquito dos despidos para que as empresas non teñan tan fácil botar a xente, que os bancos reduzan os intereses para que teñan acceso os cidadáns a máis hipotecas e eso, ricos e grandes empresas que paguen máis impostos para igualar as clases sociais. E a última, cancelar a deuda despois dos desahucios. Bueno, dun desahucio porque non nos parece xusto que despois de que ainda por riba che quiten a caja teñas que seguir pagando e ainda así non te quedes con ela. Aí va. Agora. Bueno, nós imos falar da reincidencia, que a reincidencia significa que despois de cumprir a súa condea a mesma persoa deixe de cometer o mesmo error. O meu grupo e eu pensamos que no caso de que o delito fose moi grave, en vez de cumplir ca súa condea, podía facer traballos sociais para axudar aos cidadáns. Traballos como axudar a terceira idade, coidalos, organizacións benéficas, etc. No caso en que o delincuente, ao cumplir o seu castigo, necesita unha axuda económica ou unha vivenda, o goberno podía proporcionarlle para que poidesen eles pouco a pouco económicamente defenderse, así como tamén, se é necesario, unha axuda psicolóxica para poder seguir adiante ca súa vida. Nós vamos a falar do tema sobre a igualdade de trato para todas as persoas no tema do ámbito da delincuencia en Carballo. Vamos a propoñer unha serie de situacións e as súas solucións para erradicar estes problemas. Por exemplo, unha situación sería que unha persoa que saiu do cárcere, a xente non lle vai ver igual. Por moito tempo que pasase no futuro, esta persoa costaríalle máis encontrar un traballo e tamén integrarse socialmente, xa que a xente non querería estar con esa persoa. Unha solución sería propoñer
unha campaña de reinserción dos convitos no ámbito laboral de 2 a 3 Enseñarles meses pequenos aos rapaces que non teñen ideas preconcebidas sobre estas culturas e as seguintes xeracións non xulgarán severamente, xa que sesas como sesas somos todos iguais. A concienciación social é o coñecemento reflexivo das cousas. Opinión ni ideas, bromeas, yo me niego, yo reniego, no me entrego, no hay apego, no me identifico con tanto borrego. No dejar de andar, no querer callar, no saber parar, no poder estar, no parar, no pasar, reclamar, molestar, no dejarse estar, levantarse, dar un paso más, no mires atrás, mira cómo vas, no puedo entender cómo ante situaciones graves nadie reacciona, no sabe qué hacer. Nadie es consciente, no se sabe que entre todos sí podemos arreglarlo, cambiar algo, nada es más potente que un grupo de personas con ideas en común.